O mexillón e o berberecho volven ser os reis da gastronomía vilanovesa. Entre o 10 e o 13 de agosto a Vila acolle a 23ª edición da súa festa dedicada a estes bivalvos. A carpa de degustación que este ano xestionará o Club de Fútbol Chispa de Corón instalarase no Xardín Umbrío e dende ali repartiránse máis de 15.000 kilos destes mariscos. A frase de todas as variedades, vapor, escabeche, empanada, paella, os precios andarán sobre os 3,5 euros e 10. O día grande será o domingo, que este ano terá un peso especial ao coincidir coa procesión do Carme. Pola mañá o Concello entregará os seus mexillóns de ouro, que esta edición recaerán no cardeal Rouco Varela, no conselleiro Juan Manuel Rey e no humorista Xosé Antonio Touriñán. Xa pola noite a festa continuará cun dos seus monólogos. Y creo que va a ser de las más densas, de las de más público y que va a ser en consonancia con el éxito que está haciendo esta temporada turística, ¿no? Que está, como dicen los que tienen los chiringuitos y tal, petao. Outro dos maiores atractivos é a actuación da Orquestra Panorama o venres tamén no Xardín Umbrío. Ademais, a carpa de degustación convivirá os 3 días coa feira de oportunidades, na que participarán máis de 40 establecementos.